Así se ve dende o propio dron o rescate dunha persoa en apuros no mar, e así se ve dende terra. O areal de Silgar en Sanxenxo foi o escenario escollido para este simulacro no que as novas tecnoloxías serven de apoio ao traballo dos socorristas. Carlos foi o voluntario que quixo formar parte desta demostración, bordou o papel de persoa que estaba afogando. A súa chamada de auxilio, o dron conseguiu asistilo en tan só 10 segundos. Lo que hemos hecho es un ejercicio donde una persona se encontraba con problemas en el medio acuático, hemos soltado un chaleco salvavidas que se hincha de manera automática, unido por un cabo que hasta que no lo coge él, no se desancla. O dron, que tamén se pode empregar como ferramenta preventiva, conta ademais con cámara e un altofalante a través do que o piloto ou os socorristas poden comunicarse coa vítima. Esto es un simulacro. Nos permite comunicarnos con los bañistas, tanto para cualquier tipo de mensaje por peligrosidad que podamos tener de bandera roja o para tranquilizar a la persona que está siendo rescatada. Este exercicio práctico está promovido dende o programa Bandeira Azul. La idea es divulgar recursos que sirven para prevenir accidentes, para prevenir la muerte por ahogamiento. Sabéis que ADEAC insiste mucho en el criterio de la seguridad en las playas con bandera azul y apoyamos cualquier iniciativa que sirva para que la gente siga viva. Os primeiros drons de rescate en praias comezaron a empregarse no 2017 na Comunidade Valenciana. Agora Sanxenxo estuda o xeito de poder implementar este servizo tamén aquí. A ver si podemos invertir este año, que ya está todo prácticamente cerrado, pero vamos a intentar a ver si podemos hacer alguna cosa ya más real durante por lo menos un mes ahora aquí en Sanxenxo. Tanto responsables do proxecto como o propio alcalde subliñan que esta ferramenta en ningún dos casos serve para sustituir os socorristas, pero sí para facer máis efectivo o seu traballo. Neste sentido, Telmo Martín avanzou que os socorristas comezarán a vixiar esta fin de semana as 4 primeiras praias das 17 que contarán con este servizo. Este verán haberá máis de 80 efectivos no municipio. Nos vamos a ter 83 socorristas constantemente nas praias, nas 17 praias de bandeira azul, pero é moi difícil conseguir socorristas. Cando externalizas o servicio é porque é máis fácil unha empresa que busque socorristas que os contrate. Nós temos uns procedimentos moi complicados e cando algún dos que viñan socorristas van a outro destino, van a outro traballo porque o fan solamente no verán, quedas colgado e non podemos permitirnos de non ter seguridade nas playas e intentamos ao máximo que haxa socorristas en todas.